a súa parte costeira, as súas praias. Temos, me parece que son 9 kilómetros de playa, que hai donde escoller. As praias que máis me gustan de Barreiros son as Pasadas e Altar. A xente coñece as praias de Barreiros porque son famosas, son bonitas, todo o mundo vai a elas, pero se te adentras un pouco, ves que ten uns vales pois fermosísimos. O seu color verde na súa parte interior é moi típico. Tes todo aquel valle, pois merece moito a pena. O San Esteban que non te podes ir sin velo. Ten un bosque, unha cascada, uns merendeiros e unha iglesia. Hai dúas fontes milagrosas, unha que é do ferro que era para a anemia, e despois está a de Santa Rosa, que esa é para as manchas da cara. Penabor ou a Monte Comado, e ademais hai unha camiñada importante para ir a velo. Que hai un mirador moi bonito. E desde ali podería ver toda a costa da Mariña, parte de Asturias, e de Barreiros hai que ir ao Festival Internacional Folclórico do Migrante. É unha festa declarada de interese turístico galego e o ambiente que se vive ali é moi especial. Temos o San Cosmo, as patronales, hai moitas cousas, mira, para iso o mellor o que ven, a parte do que lle poidan explicar, que vai ali a información e turismo, e xa lle dan un catálogo con todo canto hai, con todo canto hai. E non é mentira, como me vou acordar agora de todo. O mellor de Barreiros é a súa xente. O mellor de vivir en Barreiros é a xente. É a xente. A xente de Barreiros.